Ola, eu son Xiana e isto é Un Minuto Azul. Tocoume a palabra duna e hoxe vou falar un pouquiño máis acerca dela. A orixe desta palabra procede da palabra gálica duno, que significa altura. A definición que aparece na Real Academia Galega é a seguinte: monte de area formado pola acción do vento nos desertos e praias. En castelán esta palabra dise igual que no galego, duna. En inglés dise dune. En portugués dise dunna. En francés dise dinde. Un dato é que as máis famosas de Galiza son as de Corrubedo. E ata aquí o meu minuto azul.